Non houbo sorpresas. A proposta de orzamentos do Goberno do BNG de Pontevedra para este 2024 tampouco saiu adiante no pleno extraordinario celebrado esta mañá. Unha sesión na que se debateu a cuestión de confianza proposta polo alcalde Unida a aprobación destas contas. No. Por responsabilidade democrática e en defensa do diálogo e do acordo, abstéñome. A favor, sí. A sesión iniciou cunha intervención do alcalde. Fernández Lores alertou do panorama desolador que asegurou supón para a cidade non ter orzamentos para este 2024. Cada semana que pasa dentro deste ano 2024 é unha auténtica traxedia para a prestación de servicios municipais. O alcalde explicou que recorreu a esta cuestión de confianza por atoparse nunha situación excepcional que cifran en 11,8 millóns de euros os cartos que hai que bloquear para asumir as obrigas contables ou prorrogar un ano máis o orzamento de 2022. Hoxe, a realidade obríganos a decidir entre paralizar o Concello demorando os orzamentos ou garantir o seu funcionamento aprobando os orzamentos de 2024. Que estamos nunha situación excepcional na que está en risco o propio funcionamento do Concello, de numerosas asociacións e clubs, así como actividades, actuacións e obras municipais. O pleno estivo marcado pola tensión non só no escenario, tamén entre o público. Representantes do funcionariado municipal e dos vendedores ambulantes seguiron a sesión que foi interrompida en varias ocasións. Ao remate seguiron con tambores e bucinas o grupo municipal do BNG dende o teatro principal ata o edificio de Michelena 30.